Esta fin de semana farase un ano da chegada ás praias galegas dos primeiros sacos de pellets procedentes do Toconao. Coincidindo con este aniversario, a Xunta anuncia a presentación dun recurso de alzada instando ao Goberno Central a depurar responsabilidades polo dano ambiental. Que tal, saudos? O presidente da Mancomunidade do Salnés fai balance dos seus primeiros 11 meses á fronte do organismo. David Castro cifra en case 12 millóns de euros as xestións realizadas neste tempo. Marca como obxectivos estratégicos para 2025 a ampliación da etapa de Treviscoso, a posta en funcionamento da planta fotovoltaica de Ponte Arnelas ou o arranxo da tubaxe do Grove. Tamén avanzou que ao longo do ano que ven implantarase unha rede de cargadores ultra rápidos para vehículos eléctricos. Sanxenxo abre o tráfico o paso inferior da Rúa Madrid. Deste xeito conclúe a primeira fase do proxecto do mercado. Ademais, habilitouse tamén pros peóns unha gran plaza mentres non se execute o edificio. O paso inferior ten 70 metros de longo. Poderase acceder dende a Rúa Progreso pola Rúa Constitución agás os vehículos cunha altura superior aos 3,3 metros. O Concello de Pontevedra e a DXT avanzan no traslado do centro de exames fora da xunqueira da Gándara. Hai un tempo, o organismo estatal amosara o seu interese por unha parcela localizada no polígono do Campiño, pero consideraban o terreo insuficiente para acoller as súas instalacións. Agora o Concello incorpora a esa oferta outra parcela lindante, superando os 13.000 metros cadrados. A intención do Concello é buscar un acordo que permita avanzar na liberación da Gándara. Hoxe nas novas tamén falaremos da quinta edición de Econoia. Máis de 200 mariscadores, administracións e entidades pesqueiras e ambientais participan neste proxecto. Ademais de varias xornadas de limpeza na costa, Econoia inclúe a edición dun manual para reducir o lixo na ría e un taller de arte reutilizando os residuos mariños. Emeis volve poñer en xogo 3.000 euros este Nadal para animar as vendas no comercio e hostalería local. A campaña arrancará este vindeiro luns, mantendo o formato dos anos anteriores. A iniciativa englóbase dentro da programación para estas festas deseñada polo Concello. Dentro duns minutos repasamos o resto de actividades. E ademais desas actividades en Meis tamén repasaremos a programación para as festas do Nadal no Concello de Sanxenxo ou no de Poio. Será todo de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. E antes de nada, a Audiencia Provincial absolve o exalcalde de Pontecesures dun delito continuado de agresión sexual sobre a súa sobriña cando era menor de idade. Tras realizar unha valoración conxunta da declaración da denunciante, a sentenza conclúe que non existe proba da ocorrencia dos incidentes polos que se formula a acusación. Os maxistrados indican ademais que carecen de elementos periféricos suficientes de corroboración, o que lles impide alcanzar unha sólida convicción da certeza dos feitos. Engadega ademais que existen quebras ou discrepancias na declaración da víctima que inciden na consistencia e fiabilidade da acusación. O fallo non é firme, polo que cabe recurso. Esta fin de semana faise un ano da chegada ás praias galegas dos primeiros sacos de pellets procedentes do Toconao. Coincidindo con este aniversario, a Xunta anuncia a presentación dun recurso de alzada instando ao Goberno Central a depurar responsabilidades polo dano ambiental. A conselleira de Medio Ambiente visitaba esta mañá a praia de Queirunga en Porto do Son, unha das primeiras nas que se detectou a presenza dos residuos plásticos do Toconao, que perdera parte da súa carga fronte ás costas portuguesas. Un ano despois daquel vertido que supuxo a Xunta un gasto de 2,4 millóns de euros, a Administración segue a exixir responsabilidades. E, polo tanto, estamos traballando nun recurso de alzada, pois para pedirlle ao Ministerio de Transición Ecolóxica que actúe, porque é a súa responsabilidade. Non o fixo no seu día, a pesar de que tiña que activar o Plan Nacional de Continxencia fronte pois a contaminación mariña, porque afectaba ese vertido non só a Galicia, sino ao resto das comunidades, pero sigue actuando do mesmo xeito e, polo tanto, presentaremos ese recurso de alzada
o tempo que estamos en negociacións extraxudiciais tamén pois cos representantes da navieira, porque o que sí non podemos permitir é que algo alleo totalmente ás nosas competencias ao final acabe sufragando tamén os galegos e as galegas. Ademais, dende a Xunta solicitará no próximo Consello Europeo de Ministros un endurecemento da legislación sobre os requisitos para o transporte marítimo de mercadorías potencialmente perigosas. Estaremos en Bruselas a finales de este ano, farémolo en representación de todas as comunidades autónomas e nese Consello de Ministros e ademais por acordo unánime de todas as comunidades autónomas pediremoslle a Europa un endurecemento da legislación para que o transporte marítimo para este tipo de materiais, como son os pellets, a grazna, pois se faga de maneira máis responsable, pero se endurezan máis as condicións para que, bueno, pois isto que parece ser que é habitual porque é moito transporte mariño, pois siga contido e, polo tanto, pois sexa a última vez que poida chegar ás nosas costas. Ao respecto da evolución do vertido, a conselleira indicou que ao longo de varios meses se realizou un seguimento exhaustivo en colaboración cos concellos que apenas detectaron a presenza destes residuos no litoral. E o presidente da Mancomunidade do Salnés fai balance dos seus primeiros 11 meses á fronte do organismo. David Castro cifra en case 12 millóns de euros as xestións realizadas neste tempo. Marca como obxectivos estratéxicos para 2025 a ampliación da etapa de Trebiscoso, a posta en funcionamento da planta fotovoltaica de Ponte Arnelas ou o arranxo da tubaxe do Grove. Tamén avanzou que ao longo do ano que ven implantarase unha rede de cargadores ultrarrápidos para vehículos eléctricos. Nestes 11 meses realizáronse as xestións por un importe aproximado de 11 millóns de euros. Eu creo que para estes primeiros 11 meses, evidentemente temos que consolidar todas estas actuacións, pero hai pasos dados, hai acordos pechados. Este é o resumo que fai David Castro dos seus primeiros 11 meses á fronte da Mancomunidade do Salnés. O presidente salienta desa cantidade un compromiso de 4 millóns de euros para a mellora da etapa por parte de Augas de Galicia, así como o proxecto da planta fotovoltaica nesas instalacións de Trebiscoso, un convenio para a promoción turística do Salnés ou a adquisición de novos vehículos. Ademais, pon sobre a mesa proxectos moi demandados como a renovación da tubaxe ao Grove. Avanza que logo das xestións que se fixeron nestes meses, as novidades chegarán en 2025, co compromiso da Xunta de aportar financiamento. Queremos resolvelo no menor tempo posible. Aí estamos falando, de feito temos presupostos encima da mesa en torno a 700.000 euros, é algo que para nós é unha prioridade porque somos conscientes de que o Grove, que é un dos concellos máis turísticos xunto con Sanxenxo, evidentemente necesita uns servicios de calidade e a auga precisamente en ese pico de meses que poden ser xulio e agosto, é necesario de alguma maneira sustituir ou de alguma maneira esa camisa que estamos traballando. De feito, o próximo martes temos unha reunión. Tamén dentro dos obxectivos marcados para o ano que ven está a estación de bombeo cunha planta fotovoltaica en Ponte Arnelas ou a declaración de Camiño Oficial a Santiago polo Salnés. En materia turística tamén avanzan outro ambicioso proxecto de creación dunha rede de 24 cargadores ultrarrápidos de vehículos eléctricos. Vai ser unha das redes de cargadores ultrarrápidos máis importantes do noso país, do norte de España polo menos. Son cargadores que permiten a carga dun vehículo entre 20 e 30 minutos, o cal é algo excepcional, e que ten un valor tamén turístico, porque moita xente que ten coches eléctricos se atopa co problema de que non se pode desplazar porque ou teñen cargadores de carga media que lle levan 7 ou 8 horas cargalo ou non teñen cargadores. No aspecto puramente político, logo da moción de censura que apartou a socialista Marta Giraldez da presidencia da Mancomunidade, David Castro cree que a xestión avala os feitos. Creo que aquí que está máis que demostrado a xestión que se fixeron nestes 11 meses para traballar por e para o Salnés, por e para os 9 concellos da comarca,
Por lo tanto, eu creo que temos que seguir nesta línea, é dicir, somos puramente unha mancomunidade que ofrece uns servicios servicios de calidade e aparte uns servicios necesarios para todos os alcaldes pois desta comarca. Non o ve así a expresidenta, a alcaldesa de Meis cree que o consenso que caracterizaba a mancomunidade está perdido. O que conseguiu con esa moción de censura e con o seu proceder posterior á moción de censura foi rachar con todo o consenso que se conseguira nos 4 anos anteriores. A verdade é que el pode facer un balance do que leva feito, que non sei o que vai a decir, pero que sí podo decir que non está arroupado polos concellos da comarca. E lembra Giraldez que hai casi un ano dende a chegada de Castro que non se convoca unha comisión executiva de alcaldes e alcaldesas na mancomunidade. E o Pleno de Ribeira aprobou un crédito extraordinario para facer fronte á liquidación da concesión do aparcadoiro do Centenario. O Concello terá que aboarlle á anterior empresa concesionaria algo máis d'1,5 millón de euros, detraídos xa case 1 millón de euros polos desperfectos derivados da falta de mantemento na instalación. Algo máis 1,5 millón de euros será a contía a aboar polo Concello de Ribeira a concesionaria do aparcadoiro do Centenario en concepto de indemnización pola liquidación da concesión que lle fora outorgada en 2004 por un prazo de 50 anos. A liquidación do propio aparcadoiro desa concesión que o Partido Popular no seu momento, no ano 2004, lle outorgou a unha empresa por 50 anos, pois agora mesmo estamos facendo esa liquidación da concesión. Os informes técnicos que temos aproximadamente informan que esa liquidación correspóndese con 1,5 millón de euros. Evidentemente, isto é unha cuestión que vai levar algo máis de tempo, basicamente porque a empresa concesionaria neste momento o concurso de acreedores pois vai a determinar se acepta esa indemnización por liquidación da concesión ou non. Coa aprobación do crédito para facer fronte á liquidación, o Concello dá o último paso para o rescate do aparcadoiro e a súa xestión pública. Estivemos dando pasos dende que chegamos até o día de hoxe. Quero lembrar como ao longo de 2023 xa aprobamos o regulamento de réxime interno de funcionamento, tamén aprobamos unhas novas tarifas. Quero lembrar que o aparcadoiro máis barato de toda a comarca é un dos máis baratos de todo o país, por tan só €1,5 podes estacionar 2 horas no aparcadoiro e ademais as persoas que residen en Ribeira ou que veñen a traballar poden tamén ter bonos de 24 ou 12 horas. Ademais diso e paralelamente estivemos traballando na adxudicación dese contrato de conserxería para que poida abrir as 24 horas do día con persoal sempre na propia instalación. Iso xa é algo que se leva facendo dende este pasado verán e está dando moi bo resultado e con moi boas valoracións por parte dos usuarios e das usuarias. E ademais diso acabamos de facer a adxudicación de toda a renovación do equipamento técnico, é dicir, novas barreiras e tamén novas máquinas de cobramento onde se vai poder pagar con medios telemáticos, códigos QR, para poder aplicar os descontos que fai o Concello de Ribeira en colaboración coa Asociación de Empresarios, onde calquera persoa que consuma no comercio local vai ter descontos de 30 céntimos. Estase a executar tamén a mellora das instalacións coa reforma integral da Praza do Centenario, que permitirá poñer fin aos problemas de filtracións que rexistraba o aparcadoiro. Sanxenxo abre o tráfico rodado o paso inferior da Rúa Madrid. Deste xeito conclúe a primeira fase do proxecto do mercado. Ademais, habilitouse para os peóns unha gran praza mentres non se execute o edificio. Tamén vai dar servizo ao futuro mercado. Este paso inferior que ten 70 metros de longo. Poderase acceder a él dende a Rúa Progreso pola Rúa Constitución, agás os vehículos cunha altura superior aos 3,3 metros. A Rúa da Panadeira só estará habilitada para acceso a garaxes e servizos. Esta obra contou cunha aportación da Xunta d'1 millón de euros e do Concello de algo máis de 1,3 millóns. O alcalde, que pediu desculpas á veciñanza da zona polas molestias xeradas por mor destas obras, salientou que a zona está chamada a ser un dos núcleos comerciais da vila. Neste sentido, apuntou que o novo edificio do mercado está previsto que se licite ao longo de 2025 para que sexa unha realidade a finais de 2026. Aí incluirase tamén o revestimento exterior do paso e a urbanización da praza. Querolle pedir disculpas e agradecerlle tamén a paciencia a todos os veciños que están nesta zona que foron afectados por con
especial fincapé nos locales comerciales que aquí que sufriron moito, non? Esta primeira fase, pois prácticamente está rematada. Esperemos que por ano que ven, durante todo o ano, poidamos licitar o que xa é o edificio máis completo, que vai dar un edificio que vai dar, bueno, vai ter o mercado novo de Sanxenxo, que vai ser un centro gastronómico moi importante para o que significamos Sanxenxo polo tema do turismo. Vai ter outros servicios tamén, pero hoxe non é o día de falar deso, non? Hoxe é o día de dicir que, afortunadamente, pecharon as obras, habíamos comprometido con todos os locales daqui que neste Nadal pudéramos disfrutar de pasar por debaixo os vehículos e tamén se pudera dar servicio arriba ás persoas, queda un espacio, como poden comprobar as miñas espaldas, todo ese espacio onde vai ir o edificio, como ainda non estaba o edificio, pois van a utilizar as persoas, os nenos, para xogar aí seguramente, vai ser un espacio libre. E o Concello de Pontevedra e a Dirección Xeral de Tráfico avanzan no traslado do centro de exames fora da xunqueira da Gándara. Hai un tempo, o organismo estatal amosara o seu interese por unha parcela localizada no polígono do Campiño, pero consideraban ese terreo insuficiente para acoller as súas instalacións. Agora o Concello incorpora a esta oferta outra parcela lindante, superando os 13.000 metros cadrados de superficie. O centro de exames da DXT na xunqueira conta actualmente con máis de 6.500 metros cadrados. A intención do Concello é buscar un acordo que permita avanzar na liberación da Gándara. A intención é que, unha vez marchen estas e outras instalacións localizadas nesa zona, se poña en marcha unha actuación de renaturalización semellante á realizada pola Deputación de Pontevedra nos terreos que ocupaban o Parque de Maquinaria e a Imprenta Provincial. Entón, o que acordamos hoxe foi na Xunta de Goberno iniciar o expediente para enviar esa oferta de terrenos para que os estudien e den a súa vontade e logo cedelos, obviamente, para a Dirección Xeral de Tráfico. Si eles aceptan definitivamente esa cesión, entón tramitamos a cesión e eles executarían o desmantelamento de todas as instalacións que teñen ali. Meis volve poñer en xogo 3.000 euros este Nadal para animar as vendas no comercio e hostalería local. Coñecemos os detalles logo da publicidade. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. O Concello de Ribeira avanza na digitalización do seu arquivo grazas a un convenio con Family Search. O acordo permitirá catalogar de xeito digital milleiros de documentos relacionados sobre todo con licenzas de enterramentos ou rexistros de defunción para facilitar o acceso á árbore xenealóxica dos veciños de Ribeira. O Concello de Ribeira continúa co proceso de digitalización do seu arquivo municipal. Desta volta farao a través dun convenio coa Fundación Family Search, que catalogará miles de documentos. Estamos haciendo es digitalizar estos registros que se tienen, registros pues ya históricos en este caso. Siempre documentamos aquellos registros que ya son más de 100 años, que no se puedan tener ningún conflicto con lo que es la ley de protección de datos, como pueden ser licencias de enterramiento y defunciones, libros de cementerio o incluso quintas y expedientes, de igual forma con lo que es conforme a lo que es la ley de protección de datos. Son fotografías a color con 300 píxeles por pulgada y los metadatos incluidos para que la búsqueda pueda ser muchísimo más fácil para llevar a cabo pues, la investigación. Este proxecto dá continuidade ás distintas fases de digitalización do arquivo acometidas en colaboración coa empresa Unaita. Comentarvos que o proxecto se centrou, como vos viña dicindo, na selección, na organización e na descripción de fondos documentais claves do arquivo municipal. O que fixemos foi describir esta documentación en base á NOGADA, que é a norma galega de descripción arquivística. E producimos o volcado desta descripción nunha plataforma ARCA, que é o programa de xestión que ten a Xunta de Galicia para os arquivos municipais. A nosa intervención estivo, por tanto, orientada a facilitar o acceso a esta información, a mellorar a xestión administrativa tamén desta información e a garantizar a conservación dos documentos a longo prazo.
Unha vez finalizado o proxecto e compartidos os fondos na base de datos de Galicia na o Concello habilitará tamén un apartado específico na web municipal para facilitar o acceso a toda a documentación. Estamos democratizando o acceso a ese arquivo municipal e gustaríame tamén, se me permiten, pois indicar que imos seguir traballando para que o arquivo municipal de Ribeira sexa un arquivo accesible a toda a poboación. En ese sentido, o noso seguinte reto é avanzar pois na creación dun apartado web propio onde se poidan consultar documentos, onde se poidan visualizar fotografías do noso concello. Máis de 200 mariscadores, administracións, entidades pesqueiras e ambientais participan na quinta edición de Econoia. Ademais de varias xornadas de limpeza na costa, o proxecto inclúe a edición dun manual para reducir o lixo na ría e un taller de arte reutilizando os residuos mariños. Xa está en marcha a quinta edición do programa Econoia, que prevé 2 xornadas de limpeza de residuos mariños e unha de recollida de argazo. Temos neste proxecto 2 limpezas de lixo e unha de argazo, de algas verdes, que se vai a realizar o ano que ven. Van a realizar estas limpezas o ano que ven. Van a participar 225 mariscadoras. O primeiro que hai que facer, que fixemos neste proxecto, foi un estudio pormenorizado do estado da costa para poder saber cantas limpezas podíamos abordar. Este estudo fixo a consultora Arcea, que vos falou antes, categorizou por zonas a costa para saber cantas persoas hai que destinar a cada tramo. Estes estudios son moi importantes para que despois todo salga de forma organizada e saia ben. Ademais destas limpezas que se levarán a cabo durante o próximo ano, xa se están a desenvolver diversas actividades de sensibilización e divulgación, entre elas a edición dun manual para reducir o lixo mariño, recollendo a experiencia reunida ao longo das 4 edicións anteriores, nas que se levaron a cabo preto de 30 limpezas. Tamén están organizados uns obradoiros de reciclaxe para converter en arte os residuos recollidos na mar. O proxecto conta coa colaboración de diversas entidades do sector, así como a Xunta de Galicia e os concellos de Noia e Outes, dada a gran importancia da ría non só a nivel medioambiental, senón tamén como motor económico da comarca. Evidentemente somos moi conscientes da importancia que ten tanto a ría como ecosistema, pero tamén como espazo, digamos, onde moitos veciños e veciñas desenvolven a súa actividade económica e ganan o pan. A colaboración entre as distintas entidades, os concellos e equipos, poñemos a disposición os containers ou os elementos para poder levar a cabo a retirada dese material, e entendo que pois o mínimo que podemos facer para contribuir a que ese material desapareza das rías e seguir colaborando para que siga tendo unha continuidade. É unha colaboración directa do sector pesqueiro que creo que marca ben e deixa claro o compromiso que ten o propio sector da pesca e do marisqueo con mantener as costas en condicións para seguir pescando, para seguir traballando e que poida ser unha fonte económica para as nosas comunidades. Pontevedra quere converter o seu mercado de abastos nun dos epicentros do Nadal na cidade. O Concello vén de poñer en marcha a iniciativa Ven mercar a Praza de Abastos, unha campaña de dinamización pensada para estas datas. Para nós é importantísimo facer ou poñer en valor este equipamento, e ou dende o goberno local sempre se defendeu que o activo fundamental da Praza de Abastos é precisamente o que é unha praza de abastos, un lugar importantísimo para a economía local, un lugar importantísimo para adquirir produto fresco, produto de kilómetro cero, e moi en liña cos valores que defendemos dende o goberno local en dinamización da economía e do tecido productivo local e pontevedrés. Consideramos que va a ser una campaña de Navidad muy bonita, no solo para el consumidor, sino nosotros como vendedores. Creo que es una época bonita para enseñarle a los pontevedreses cómo se trabaja en el mercado de Pontevedra.
A campaña contempla o envío por primeira vez dun folleto ás vivendas de Pontevedra. Repartiránse 28.000 centrados en dúas ideas: o necesario compromiso de toda a veciñanza para revitalizar a praza e a necesidade dun relevo xeracional no perfil da xente que merca neste mercado pontevedrés. Esta campaña súmase á programación de Nadal posta en marcha dende a Concellería de Promoción Económica na praza. Iniciativas dirixidas ao público familiar, incluindo as badaladas infantís no día de fin de ano, con obradoiros para cativada, a recuperación do Ganapán e o concerto de Nadal de Toni Lomba. Pola súa banda, a Asociación de Concesionarios está a promover a entrega de rifas entre os seus clientes para gozar dunha fin de semana nun balneario de Galicia. Meis volve poñer en xogo 3.000 euros este Nadal para animar as vendas no comercio e hostalería local. A campaña arrancará este vindeiro luns, mantendo o formato dos anos anteriores. A iniciativa englóbase dentro da programación para estas festas deseñada polo Concello. Ademais das citas clásicas como a Feira do Galo de Curral ou as visitas de Papá Noel ou os Reis Magos, destacan tamén outras propostas infantís como un campamento digital ou a Ludo Nadal Meis. Este Nadal, Prémiate en Meis. O Concello volve a apostar por esta campaña por quinto ano para fomentar as vendas durante estas festas no comercio e hostalería local. Vanse moller en xogo 3.000 euros. E en esta ocasión vamos a seguir o formato que comenzamos o ano pasado, que se poñen en circulación 3.000 euros para repartir entre 32 establecementos entre comercio e hostelería do noso Concello, e os premios van a consistir 32 rascas de premios de 45 euros cada un e 64 rascas con premios de 25 euros. A campaña arranca este vindeiro luns e prolongarase ata 8 de xaneiro. Dende o goberno local entenden que é un bo método para botarlle unha man aos establecementos do municipio. A alcaldesa aproveita para facer un chamamento á veciñanza para que merquen eles. Unha vez máis, tentamos de botarlle unha man ao noso comercio e a nosa hostelería nestas datas, e, a verdade é que é un formato que gusta a xente que merca, ou que consume na hostelería, e, desde aquí desexámoslle moitísima sorte a todos os que vayan a participar e animalos a que dentro do comercio que temos en Meis, que merquen no noso Concello e que fagan veciñanza e facer Concello, non? Esta campaña forma parte dun programa de Nadal na que non faltarán citas clásicas como a Feira do Galo de Curral ou as visitas de Papá Noel e os Reis Magos, que este ano, ademais de recepción, inclúe unha cabalgata polas parroquias. Ademais, repiten outras propostas impulsadas en anos anteriores, como os concursos de postais ou decoración de Nadal. Xa están en marcha o concurso de postais, que é para nenos e nenas de 3 a 16 anos, empadroados neste Concello. O quinto concurso de decoración de Nadal de escaparates e locais de locais comerciais e de hostelería tamén xa está en marcha. O concurso de decoración de fachadas de Nadal de vivendas a título individual, que está a ter moito éxito tamén este ano. Ademais, na programación atopamos outras iniciativas infantís. Tamén empeza o 23 de decembro o Ludo Meis Nadal, a ludoteca do Concello de Meis. E teremos tamén o 2 e o 3 de xaneiro un campamento digital que vai a ser no CPI, tanto a ludoteca como este campamento van a ser os dous no CPI, porque temos o CREA trasladado arriba a aula grande do auditorio polas obras da escola infantil. Entón este ano vamos a derivar estas actividades todas ao CPI, e este campamento digital do que vos falaba é para a rapazada de 9 a 13 anos. A programación complétase cun concerto de Nadal da banda da Bertula, unha actuación coa que a formación vai conmemorar o seu 50 aniversario que se celebra no 2025. Bueno, pois como estamos vendo, achéganse as actividades do Nadal e os concellos tamén vanse iluminando pouco a pouco para recibir estas festas. Este venres é a quenda de Sanxenxo. O prendido oficial do alumeado celebrarase pola tarde na Praza Pascual Veiga, un acto que marca tamén o arranque dun ambicioso programa que este ano incorpora novidades como un mercado de Nadal. O tempo de desconto cara ao Nadal comeza oficialmente en Sanxenxo mañá. Será co acto de prendido do alumeado especial para estas datas, que se celebrará na Praza Pascual Veiga ás 6:30 da tarde. Pero as luces non serán o único atractivo destas festas. O municipio ten preparada unha ampla programación que levará actividades e ambientación a todas as parroquias. Por exemplo, o Vilalonga contará cunha aldea de Nadal e no halla cun bosque. En Portonovo, a Casa Mariñeira de Don Fernando converterase na sede do Polo Norte,
e Papá Noel recibirá ali a cativada na tarde de Noiteboa. Unha das principais novidades será a instalación dun mercado de Nadal na Praza dos Barcos. Contará con 15 casetas nas que os visitantes poderán atopar produtos típicos e artesanía, ademais de propostas de obradoiros para todos os públicos. Un destes espazos estará reservado pro Grinch, que chega por primeira vez a Sanxenxo para chancear coa veciñanza. En canto o 31 de decembro a Praza de Pascual Veiga collerá ás 12 do mediodía a queima o teu calendario, mentres que ás 5 da tarde Silgar será o escenario da iniciativa solidaria Chapuzón por unha ilusión, en favor da Fundación Aladina. A partir das 8 da tarde celebrarase un espectáculo piromusical no Porto Deportivo. Xa no 2025, na véspera de Reis, 5 de xaneiro, os Reis Magos visitarán distintos espazos do concello, pechando así un Nadal que, como ven, non terá parada en Sanxenxo. Onde a programación de Nadal xa está en marcha e en Poio. Despois do prendido do Lomeado na pasada fin de semana, a veciñanza goza xa das actividades e de toda a ambientación repartida nas parroquias do municipio. Unha proposta que este ano se inspira na película Charlie e a fábrica de chocolate. Unha proposta ambiciosa, participativa e de calidade. Así describen dende o Concello de Poio a programación que teñen en marcha dende o Concello polo Nadal, inspirada na película Charlie e a fábrica de chocolate. Un Nadal pensado en todos os públicos, é dicir, temos programación desde os máis pequenos como tamén para os nosos o ambiente xa máis familiar, como pode ser o canto de coral. As aldeas de Nadal confírmanse como un dos principais atractivos. Son 7 repartidas polas diferentes parroquias do Concello que xa se teñen consolidado como lugares de encontro para veciños e visitantes. Con máis de 60 actividades distintas. Logo, cando se programou todo este tipo de Nadal, o que se pretende con estas aldeas de Nadal é darlle contido. Logo, en cada unha que a xente vai a poder, en este caso, se vai ao programa do que son o Nadal en Poio, vai a comprobar que vai a haber actividades desde actuacións de Javi Solla, chocolatada, algúns días incluso van a poder disfrutar os máis pequenos, pois con manualidades, con brilli para o que son as súas caras. A carpa de Poio Máxico instalada na Seca é tamén outro dos epicentros do Nadal neste municipio. Hai previstas 3 actuacións centrais: Super Hits de Juan de e Beatriz, presentadores de los Lunis o 7 de decembro, o espectáculo de maxia Magic Space de Pedro Volta o día 25 e os populares Canta Juego con Tallarín un mundo mágico o día 2 de xaneiro. Todas serán ás 6 da tarde. A partir de aí, pois programación en todos os colexios, con actividades, con visita de Javi Solla, cunha temática pensada na Casa de Chocolate, é dicir, moi participativa por parte de toda a familia, e esperemos que sexa un éxito toda a programación e que toda a familia poida disfrutar, pois en este caso, pois de todas as actividades que percorren todas as parroquias, e incluso os días que o tempo non acompañe, toda esa programación se vai a trasladar á carpa de Poio Máxico, que vai estar en este caso situada na zona da Seca. No seu deseño foron fundamentais as asociacións do propio municipio. Máis de 40 colectivos de Poio colaboran na posta en marcha da programación. O que é a programación do Nadal, ademais de ser completa, tamén que desperta o interés e que se sentan, pois de alguma maneira, representados todos os colectivos e que se vexa que contamos con eles e que son parte fundamental no día a día do noso concello e que van a poder permitir o escaparate que ofrece todo o que é o Nadal para poder ofrecer e darse a ver o que é todo o traballo de todo un ano. A programación inclúe tamén a tradicional Papá Noelada moteira, a visita de Papá Noel e a cita cos Reis Magos, que visitarán o día 5 todas as parroquias e os 6 despediránse dende Poio cunha cabalgata e unha gran festa infantil na Seca. Bueno, pois así con actividades para todos os gustos en calquera recuncho dos nosos concellos, poñemos hoxe o punto final ás novas, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Marchamos de ponte, así que gocen tamén desta xornada festiva que temos por diante. Vémonos o vindeiro luns.